Hola, bo día. O punto de hoxe é un punto moi sinxelo de Jota. Vou non facer de dúas maneiras distintas, con un, dous, tres para cambiar ou solo con un apoio. É un punto que se bailaba moito pola Serra do Candán, por avión, e é moi parecido ao punto de muñeira que fixen hai un par de días, non? Que sería o de muñeira, era, lembrades, era 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Pois este é moi parecido, é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e 1, 2, 3. E agora ímolo facer solo con un apoio, como fan en Zobra, que sería 1, 2, 3, tan, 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 1, 2, 3, tan, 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 tan. Vale, entonces ese cambio aí sobre un P, pa, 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 pam, pam, da pé a confusións a veces. Tan, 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 tan. Vale, veña, practicade, das dúas maneiras é bonito de facer e doadiño. Nivel 1,